Ao longo de todo este mes de maio, o Goberno rianxeiro está a levar a cabo diferentes encontros veciñais nas parroquias. Segundo informou o alcalde Julián Bustelo, este tipo de xuntanzas son moi positivas, xa que teñen como principal finalidade explicarlle aos veciños o traballo realizado polo Goberno nestes anos á fronte do concello, pero tamén para tomar nota das demandas e principais reclamacións en cada parroquia. Son xuntanzas, como dixo, enfocadas a trasladar o que se ven facendo, trasladar aqueles proxectos que están encima da mesa que afectan directamente á parroquia en cuestión, pero sobre todo orientadas a recoller aquelas propostas, demandas, queixas que os veciños que queren achegarse, pois que nos trasladan, non? Nese sentido, a valoración que facemos é moi positiva, é dicir, cando un inicia este tipo de xuntanzas, o que espera non é recibir os parabéns, é precisamente ter ocasión de falar cos veciños, abordar as necesidades da parroquia. Na maior parte dos casos, as demandas veciñais refírense á mellora de servizos básicos. As demandas son bastante lóxicas e bastante evidentes, non? Estamos falando sempre de cuestións que afectan ao mantemento de certas infraestructuras, estamos falando de pequenos baches, pequenas incomodidades que os veciños e veciñas sufren no seu día a día polo mal estado de algunha infraestructura, non? Como dixo, pequenas cousas que se suman nesta época na que estamos, pois tamén a preocupación polas limpezas de camiños, limpeza de viais, limpeza das parcelas particulares que están próximas ás vivendas, etc. etc. Dende o Goberno rianxeiro insisten en que este tipo de encontros terán continuidade máis adiante, co fin de manter un diálogo directo e participativo coa veciñanza.